Este festival es un orgullo para la provincia de Pontevedra, para Galicia. Nos sitúa en Galicia, no estado, y a nivel internacional. Atrevémonos a abrir hasta novas seccións nun contexto como este, o cal non é mérito noso, é mérito de que vivimos un bom momento creativo. Centramos os nosos esforzos sobre todo no tema da seguridade. Para nós é primordial ter unha parroquia segura tanto para público como para veciños como para os nosos traballadores propios. Canse é o pilrón que permite abrir a contra da ventá aberta a Galicia e que posibilita mostrar o florecer garboso do talento audiovisual galego. Porque o que non se conta ou non se ve non aconteceu nunca. Sumamos voluntades para facer de Cans o que é, que é un grandísimo proxecto cultural, audiovisual, un proxecto de país, vertebrador, e un proxecto que é capaz de aunar esforzos. El que el Festival de Cans en estas circunstancias se celebre no deja de ser el triunfo de la voluntad, de llevar adelante algo que es importante además, que es mantener vivo el espíritu de apoyar la cultura. Gracias por creer no talento, por creer na creatividade e por non parar nunca de exixir que a cultura e o cinema formen parte prioritaria das accións público-privadas.